benvidas e benvidos todos a este tutorial de Moodle no que vamos a seguir traballando coas preguntas. Para iso vamos a entrar no noso curso e unha vez entramos nos aseguramos de que temos activada a edición. Lembrade que se non temos bloque de administración, imos a roda de accións e comprobamos. Desa maneira, activando a acción, podemos eliminar recursos que xa temos, incorporar recursos novos ou editar aqueles nos que estamos traballando. Ben, buscamos a sección onde vamos a traballar con o noso novo recurso, neste caso vamos a editar un recurso xa utilizado e accedemos. Imos a proba e novamente na roda de accións entramos en editar proba. Vemos elementos configurados en sesións anteriores e lle damos a engadir unha nova pregunta. Neste caso vamos a traballar con preguntas de arrastrar. Arrastrar e soltar sobre a imaxe. As imaxes son ou as etiquetas de texto arrastranse e soltanse en zonas de arrastre nunha imaxe de fondo. A continuación, damos a engadir e accedemos ao configurador da nosa proba. Ben, neste caso, ademais, temos unha proba xa feita anteriormente que vamos a reutilizar, porque o que vamos a facer é poñer dous exemplos con diferentes dificultades. Ben, para iso, o que vamos a facer é copiar o título neste caso lle vamos a poñer ademais entre parénteses fácil copiamos tamén o contido descritivo da pregunta en comentarios, lembrade que podemos engadir, pois especialmente pensando no feedback para o noso alumnado, pois un contido que teña relación co que estamos traballando ou incluso ampliarles a través dun vídeo, un enlace, etc. Na vista previa vamos a engadir a imaxe, por lo tanto aquí xa teríamos engadida, vedes incluso a configuración do que sería o exercicio original e por lo tanto lle damos ou arrastramos dende o noso ordenador ou a escolla dun ficheiro. Como xa estemos seleccionadas aquí en imaxes, imos a carpeta, arrastramos e soltamos. Xa teño a miña imaxe. Ahora vamos ao seguinte paso que é elementos arrastrables. Vale? Temos diferentes números de elementos e podemos escoller entre imaxe ou texto. Neste caso nos vamos a escoller texto. Imos a engadir un máis. E seguimos engadindo un texto. Ben, se vos fixades en elementos arrastrables temos todo en grupo 1, vale? Eso é moi importante para determinar que tipo de dificultade lle vamos a dar aos nosos alumnos. Vamos a copiar as respostas. Ahora imos. Insistimos que podemos escoller entre dúas opcións, texto, como fixemos neste caso, ou imaxe. Xa estamos acabando. Ben. Decíamos, no grupo vamos a ter en conta o nivel de dificultade da tarefa. É dicir, eu podo ter unha tarefa na que todos estes colores sombreados estén de color branco, de maneira que non haxa diferencia porque todos pertencen ao mesmo grupo, e eles terán que, poñer correctamente no lugar que corresponde. Pero, se nós establecemos grupos distintos, a través dunha gama de colores, nos vai a crear unha diferencia notable e facilita moito o exercicio. Neste caso vamos a facer moi fácil para que se vexa o exemplo, pero poderíamos facer situacións intermedias, como por exemplo agrupando en diferentes tipos de grupos a tipoloxía de resposta que nos queremos arrastrar na nosa imaxe establecida previamente. Ben, temos os elementos arrastrables, neste caso xa feitos, e iríamos ás zonas de escolla. Pechamos aquí e zonas de escolla. Como vedes, me permite neste caso configurar cada elemento e me vai a decir
vamos a poder localizalo ou ubicalo na imaxe no lugar que, neste caso, que desexemos. Texto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vale. Iríamos faltanos un, engadimos un máis para que se corresponda con os mesmos números de respostas de texto que fixamos previamente, e engadiríamos o 7. Ben, e aquí xa o temos, vale? Entonces continuamos relacionando cada elemento co seu lugar, e agora xa os vedes. Se vos fixades na diferencia, neste caso están todos de cor blanco, aquí hai colores que diferencian, que distinguen cada un deses conceptos, e agora nós o que vamos a facer é ubicalo onde consideremos, pois arquivoltas e xambas, por exemplo, o dintel, o tímpano, a liña de imposta, o parteluz e o cimacio. Ahora, se baixamos novamente, vedes que xa temos os eixes creados según nos movamos o noso elemento. Xa teríamos a resposta, o noso exercicio preparado. Podemos engadir comentarios combinados, se sabedes, a resposta correcta, parcial ou resposta incorrecta, e tamén intentos múltiples no caso de que decidamos que teña máis opcións, e poder puntuar e ir restando neste caso por os erros que van cometendo. Damos de agardar e continuar editando porque xa nos permite dende o editor ter un espacio para poder ver previamente a pregunta. Se tivéramos algún erro, nos poría de cor encarnado o erro e nos localizaría o lugar e o tipo de erro. Damos a vista previa e se vos fixades, bueno, temos unha pregunta na que hai un audio, con dúas imaxes. Neste caso o audio eliminouse porque non está cargado correctamente. Aquí teríamos o audio. Identifica os elementos máis importantes dunha portada románica. A propósito deste tema, e unhas imaxes que acompañan o exercicio. Seguimos entonces, por eso neste caso está incorrecto. Fixadevos, neste caso o exemplo nos pon de cores, polo tanto é moi fácil asociar os conceptos ao seu lugar. Le daríamos entregar e finalizar, e aí temos a resposta é correcta. Está perfecto. Se nós cometéramos algún erro, fixadevos, aquí xa non están de cores, sino que están todas na mesma cor, en branco, é máis difícil, neste caso, deberían saber correctamente onde ubicalas. Vamos a poñelo de maneira aleatoria, con erros e exemplos que estén ben postos. Le daríamos a entregar e finalizar, e neste caso nos correxiría o exercicio. Ben, pois aí tedes este tipo de preguntas de arrastrar e soltar sobre imaxe. Xa vedes que podemos utilizar diferentes niveis de dificultade. Guardaríamos os cambios da nosa pregunta e xa teríamos incorporada a nosa pregunta sobre partes da portada románica con este tipo de arrastrar texto ou imaxe sobre unha imaxe. Nada máis, deixámoslo aí. Un saúdo.